é absolutamente infundada. Non ten nada que ver unha cousa coa outra. E, por outra parte, podería vostede felicitar a Xunta de Galicia, porque quen estampou a firma, quen asignou a resolución, fun eu, non a cidadanía, fun eu, a quen asignou. Por tanto, algo de felicitación podería darme a min tamén. Mire unha cousa. En primeiro lugar, vostede non está a falar con precisión. Vou a ser respetuosa con vostede. Non está a falar con precisión. Vostede fala das garantías medioambientais, das garantías financeiras que contempla a Lei 3/2008, pero usted se esquece de decir que a Lei 3/2008, esas garantías financeiras, son exixibles para aquelas explotacións que son outorgadas con posterioridade a la Lei 3/2008. Esta é unha explotación moitísimo máis antiga que o ano 2008, e vostede o sabe. En segundo lugar, vostede fala que reventou unha balsa de lama, unha balsa de residuos, dixo literalmente. É unha falsedade, señoría, unha falsedade, porque non rompiu ningunha balsa, ningunha. A balsa é unha instalación mineira, na que se depositan os residuos minerais derivados do proceso de tratamento e beneficio dos recursos. O que rompeu foi precisamente o oco de explotación, que non é a balsa. Foi o oco producido pola explotación da mina. En ese oco de explotación non hai residuos mineiros. En ese oco de explotación hai auga. Auga derivada da choiva, auga derivada das augas subterráneas e auga derivada das escorrentías superficiais. Eso é o que hubo. E esa incidente que se produxo en Monte Neme consistiu precisamente nunha avalancha de auga que arrastrou pedras, que arrastrou terra, que arrastrou madeira. Eso foi, efectivamente, o que fixo a lama. Pero en ningún caso podemos decir que hubo, como vostede insinúa, un desastre medioambiental. En ningún caso, porque non hubo ningún tipo de residuo. Simplemente a avalancha ou incidente consistiu precisamente en unha baixada de augas ladeira abaixo. A Xunta de Galicia, señoría, non permaneceu inactiva na situación de Monte Neme. En absoluto. Vostede dixo que o primeiro requerimento do Concello de Carballo foi en abril do ano 2013. Pois mire, o 6 de marzo do ano 2013, os servicios técnicos da Consellería, acompañados por un concelleiro do Concello de Carballo e por un facultativo designado como director facultativo da explotación, fixeron unha inspección na explotación e quedou efectivamente constancia de que había unha inexistencia de actividade e un desmantelamiento parcial das instalaciones. Nese mismo acto, exixiuse á empresa que adoptara as medidas que están contempladas no documento que a propia empresa presentou ante a Consellería para proceder á suspensión temporal da actividade. Consecuencia desa inspección, o día 30 de abril do ano 2013, o administrador concursal comunicou formalmente á Consellería que a empresa leitosa, a titular da explotación, atopábase en concurso voluntario de acredores e que o xulgado de primeira instancia número 3 de Carballo, a instancia da Comunidade de Montes Veciñais en mano común de Razo, decretou o desafiuzamento e practicouse dilixencias de lanzamento en data 1 de febreiro do ano 2013, facendo entrega á Comunidade de Montes dos terreos ocupados por la explotación mineira, así como os demais elementos que ocupan a finca, o que os lexitima a Comunidade de Montes para vender a maquinaria propiedade de Leitosa, circunstancia que impide a adopción das medidas de seguridade das zonas máis conflictivas da explotación. Eso o di o administrador concursal, señoría, formalmente a Consellería. Engade que a situación concursal da empresa e a súa evidente falta de capacidade económica fan inviable abordar a posibilidade de presentar un expediente de expropiación sobre os terreos afectados que puderan posibilitar a continuidade da explotación. Por todo, solicita o administrador que a Xefatura Territorial acorde o pertinente
o que sexa pertinente respecto da titularidade dos dereitos mineiros, habida a conta da imposibilidade da empresa de dar continuidade á explotación. Moi acertadamente, a Xefatura Territorial da Coruña, o día 27 de maio do ano 2013, deixoulle claro o administrador concursal que unha eventual renuncia dos dereitos mineiros non altera para nada a súa obriga de cumplir coa normativa en materia de rehabilitación do espacio afectado pola actividade mineira. E fixo o seguinte requirimento. Mire, señor administrador concursal, ou unha de dous. O vostede renuncia voluntariamente e coa súa renuncia voluntaria presenta o plan de peche ou abandono, ou, se non renuncia voluntariamente, faga o favor inmediatamente de executar as actuacións recollidas no documento de suspensión temporal da actividade presentado efectivamente na Consellería, co apercibimento, naturalmente, que de non facerlo cometeríase unha falta grave. Por suposto, a empresa non respostou. Consecuencia desto, o 12 de setembro do ano 2013, fíxose unha nova inspección. Nesa nova inspección quedou acreditada a desobediencia da empresa. E tamén quedou acreditada a necesidade de adoptar 3 medidas cautelares, que é colocar tubos de drenaxe no dique de contención do noroeste da explotación, reposición do peche perimetral e xaneo do noiro suroeste. O día 23 de setembro do ano 2013 fíxose un formal requerimento para que se adoptaran esas medidas cautelares tanto ao administrador concursal como á empresa leitosa. Ante a inacción da empresa, o día 28 de setembro do ano 2013, puxémonos en contacto co xulgado do mercantil número 3 de Valencia, onde se está sustanciando o procedimento concursal, para exixir a adopción destas medidas cautelares. Con data 14 de xaneiro do ano 2014, o administrador concursal solicita formalizar a clausura dos dereitos mineiros e o 22 de febreiro do ano 2014 presenta o plan de peche e abandono que, como vostede sabe, contémplase a rehabilitación do espazo natural afectado pola explotación. Por tanto, señoría, a Xunta actuou antes e despois do incidente de Monteneme. E o seu desenlace final tivo lugar como consecuencia, señoría, de que se produjeron en Galicia unhas circunstancias climáticas absolutamente adversas. O incidente prodúzose en a sétima ou a sexta ciclogénesis explosiva. E vostede sabe perfectamente que nesas circunstancias meteorolóxicas adversas, pois efectivamente se produceron desfeitas en praias, en portos, povos enteiros anegados como a Fronxeira, nin o santuario de Muxía foi respectado. Por tanto, eu rogaríalle mesura e proporcionalidade nas súas intervencións e críticas, pero fundamentalmente pídolle rigor e non conclúa condenando a que non é culpável. Mais nada, moitas gracias, señora presidenta. Moitas grazas. Para aclaración, señora Adán. Sí, gracias.